De todos é coñecido o enorme potencial da conserva na comarca. Aquí sitúanse varias das principais conserveiras galegas, recoñecidas internacionalmente. Aproveitando este feito, xunto co enorme potencial da súa gastronomía, foi unha das razóns que levou a Mancomunidade Barbanza Arousa a levar a cabo este proxecto denominado Conserva Orixe. Pero a proposta non busca só a promoción dos nosos produtos, senón tamén revitalizar a un sector como é o turístico xusto antes da tempada estival. O proxecto nace un pouquiño da idea de que o roteiro de tapas que temos en novembro funcionou moi ben, a parte foi moi ben acollido pola hostelería e queríamos incidir un pouco nese mesmo proxecto, pero xa utilizando produto da comarca, produto propio. E como aquí ben sabemos que o Barbanza é unha zona moi rica, pois en canto a produtos, sobre todo de conserva, pois quixemos apoiar un pouquiño a conserva e ao mesmo tempo apoiar todos os produtos autóctonos e a hostelería, non? Que ao final que queremos é darlle mimbres á hostelería para que poda iniciar un despegue. Os visitantes e os residentes do territorio van a poder degustar conservas premium, que ademais teñen un gran valor e teñen un gran valor engadido aparte, máis ou menos en 40 establecementos do territorio. Isto vais a facer unha fin de semana en cada un dos concellos, comezando esta semana por Rianxo, como tendes aquí no cartel. As latas, ademais, van a ter un precio especial, que non é o precio de mercado, que son 2,50 € por cada unha destas latas, que, como decía, son conservas premium. Dende a Mancomunidade destacouse a importancia desta iniciativa, animando a veciñanza a participar nela. Animar a xente a que veña este fin de semana a Rianxo, o lugar por onde comenzan as degustacións desta campaña e que continuarán polo resto dos concellos da comarca. Non sei se terá algún efecto contra a pandemia, pero seguro que non vai perxudicar desde logo que se poida vir degustar estes produtos. A campaña iniciarase esta vindeira fin de semana en Rianxo, seguíndolle posteriormente nas seguintes, Boiro, a Pobra do Caramiñal e Ribeira. As degustacións terán ademais premios directos a través de rascas, un aloxamento nunha casa de turismo rural, un bautismo de mergullo ou mesmo un paseo en barco pola ría, entre outros.